Hai uns anos, os gobernos do BNG conseguiron arrincar das mans privadas a xestión dos catamaráns da Diputación, pasando a que estes foran xestionados directamente pola propia Diputación. Porque creemos que a Ribeira Sacra debe ser dinamizada e promocionada desde as administracións públicas e non desde o sector privado. Con todo este traballo e investimento, conseguiuse que o servicio fora mellorando a imaxe día a día, facendo que no último ano tivera máis de 55.000 usuarios e converténdose, sin lugar a dúbidas, nun dos motores do turismo da Ribeira Sacra e do sur da provincia de Lugo. Costoulles moito traballo, moito diñeiro, puxa a Diputación para poder rescatalo das mans privadas. Neste caso, privatizalo, pensamos que vai redundar dunha maneira negativa a hora de dar servizos. Agora, coa decisión do goberno socialista da Diputación, todo este traballo, todos estes cartos investidos durante todos estes anos corren perigo, pois poden acabar simplemente no beneficio nos petos dunha empresa privada. E agora non parece moi normal que un servicio que en mans públicas costaba 470.000 euros, agora se privatice, se lle día, por así decirlo, vai aos petos das empresas privadas, pois máis de 700.000 euros. Dende o BNG seguimos a crer que a xestión pública dos catamaráns é o único que garante que todas as rutas estean activas e que, ademais, estas estean abertas durante todo o ano, tanto no Canón do Sil como no Río Miño. Porque é unha das maneiras de dinamizar e desestacionalizar o turismo no sur de Lugo. Ademais disto, a precarización da man de obra e a contratación a dedo vai ser unha das consecuencias inevitables de todo este proceso. Que o que supón as privatizacións por parte das administracións e a parte que vai a empeorar os servizos, a precarización dos traballadores que prestaban este servicio con anterioridade.